Bueno, boas tardes. Moitas grazas por estar hoxe aquí. Para o museolóxico sempre é un motivo de alegría que alguén teña a habilidade de pensar nesta casa como un lugar para presentar un libro. E máis nesta ocasión, agradecemos a Roberto Mera que veña aquí a presentar un libro que fala dunha época, dun período da historia deste país que non está suficientemente digerida, penso eu, ainda a día de hoxe. E hai episodios, como que vamos a coñecer, que penso que é importante que seamos conscientes dunha época na cal moita xente tivo que este país, que se viu absolutamente desamparado en terra extraña, como estamos lamentablemente a vivir hoxe con outras nacións, outras cidadás, e que grazas á xenerosidade e ao esforzo, neste caso dun diputado da República, moita xente pudo acabar retomando a súa vida alén do mar. Por tanto, gracias por haber elegido o museolóxico. En segundo lugar, bueno, me voy a presentar ao profesor Collarte, porque é suficientemente conocido. Agradecer tamén que teña tido a oportunidade de presentar o libro aquí. Bueno, gracias a todos e a todas por a vosa presencia. Bueno, pues como me comenta Roberto, imos primeiro por un vídeo, porque a verdade é unha das cousas que me ten gustado de como enfocaron Roberto e a editorial este proxecto, realizando para a súa presentación pública e tamén para a súa difusión pois unha serie de audiovisuais que eu creo que está moi ben e que se nos van introducindo na cuestión. Bueno, pois eu simplemente me gustaría un pouco presentar a Roberto e tamén dar un pouquinho as miñas impresións sobre o libro, porque evidentemente creo que é mellor pode falar dele é o propio autor. Eu, unha das primeiras cousas que me viñeron á mente ao empezar a lelo é pois cal sería así a primeira vez que sabería de Roberto, do autor do libro. E entón veo a miña mente un recordo de, poñamos já no 95-96, cando eu estaba nos meus últimos tempos de instituto, e a casa dos meus pais chegaba
o semanario A Nosa Terra, o cal eu tiña bastante interés sempre en lerlo en canto chegaba a casa dos meus pais. E ali un día viña unha noticia, máis unha foto de Roberto e os seus compañeiros ali no Concello de Ponteareas, e entón iso me fixo, bueno, pues volver a recordar que desde que o coñezo é unha persoa sempre moi activa, moi inqueda. Despois, ao longo dos anos, pois en alguna ocasión nos temos topado, e agora, pois para mí é unha alegría e grata sorpresa pois saber tamén desta faceta como historiador, como ademais familiar de unha persona tan importante como Alejandro Viana, que eu creo que a calquera de nós nos honraría ter na familia un devanceiro da calidade e a importancia de Alejandro Viana. E o que está claro é que igual que imos ver agora coa figura de Alejandro Viana, pois tamén Roberto é alguén que leva toda a súa vida pois tratando de facer país, non? Ao mesmo tempo que vas facendo a túa andaina vital e profesional, non esquecer pois aquelas cuestións que son tamén fundamentais para que o país poida avanzar, para que o país poida ter algo de dignidade. Neste caso, recuperar a figura de Alejandro Viana e da xente da súa xeneración e a causa que eles trataron de defender. Eu, pois bueno, polo meu traballo procuro un pouco estar ao tanto do que se vai dicindo, do que se vai publicando na historia, sobre todo na máis recente, que ademais son de contemporánea. E a verdade é que pois outra das cuestións que a min me trouxe a mente a lectura deste libro é como é que eu non sabía absolutamente nada deste home, que eu creo de verdade que un pouco no periplo vital que nos conta o libro e nos irá tamén entendo presentando Roberto, unha persoa que tivo unhas responsabilidades da talla que tivo Alejandro Fernández, un periplo vital, unhas dificultades que logrou superar, como é que é totalmente descoñecido, incluso para persoas que supostamente estamos un pouco pendentes de coñecer a nosa historia recente. Por iso digo a importancia do traballo de se facer país, non? De recuperar a memoria destas persoas. E, ademais, tamén outra cuestión que eu valoro moitísimo é o feito de que, sin ser Roberto alguén que tiña como formación a historia, nin se tiña dedicado en principio profesionalmente á historia, o mérito que ten de facer o traballo de investigación, de recuperación, e tamén o último, o fundamental, que é para sacar unha obra como esta adiante, de posta en blancos, negros e branco de toda esa información que foi recollendo. Para min é realmente absolutamente loable o traballo que fixo de busca de fontes, en primeiro lugar fontes de arquivo, porque bien recorriches todos os arquivos de Bilbao, de Salamanca, de Madrid. Penso que tamén esteches buscando por Barcelona, por México, por suposto, por Francia. A cantidade de documentación que este home manexou para facer o libro é impresionante. E xa digo que é doblemente a valorar o feito de que, pois xa digo, alguén que levado por algo tal vez é máis importante que os propios coñecementos teóricos que non teña, sino a paixón que e ese desexo de recuperar estas figuras, de facer país que hai por detrás. Unha das cousas que a veces pecamos desde cando se fai investigación histórica é estar tal vez demasiado pendentes do que a academia dixo sobre, non? De ponerse a ler 50 libros para saber que dixo este home, que dixo aquel outro, esta escola sobre este fenómeno en concreto, non? E tal vez, xa digo, isto é unha deformación, non? De tratar de andar mirando sempre que día historiografía sobre un fenómeno, pero e iso a veces nos aloxa do que realmente é o máis importante, que son as propias fontes, que é
a vida e as testemunhas que foron deixando esas persoas, como ao final realmente iso o que nos permite recuperar o coñecemento e o saber sobre a historia. Entón, por xa digo, nese sentido, o manexo de fontes tanto de documentación da época como de logo bibliografía, é dicir, dos libros bibliográficos, memorias, que vexo que tamén Roberto se leeu absolutamente todas as memorias e os relatos de vida que nos deixaron as persoas que acompañaron a Alejandro Viana, pues de verdad que para min é algo impresionante que eu che dou os parabéns. Bueno, pola miña parte, por agora, nada máis que comentar, citar alguna cousa máis que me quedou aí no tinteiro para despois, pero prefiro que continúes ti, que nos presentes a Alejandro Viana. E, bueno, pues moitas grazas por convidarme a estar aquí, un placer. Bueno, boas noites a todos e a todas e moitas grazas pola vosa asistencia na presentación deste libro. Grazas ao Museo Etnolóxico, a César, por facilitarnos este local. Unha estivera, por certo, impresionante, moi bonito. E moitas grazas tamén a Anxo Collarte pola súa presentación, a Xavier, que está aí tamén porque foi a primeira persoa que contactei para intentar organizar aquí o acto de presentación. Bueno, eu realmente este traballo que fixen, a publicación deste libro, para mí é probablemente o máis importante que fixen na miña vida, non? Non o feito de escribir un libro, que tamén é unha novidade, algo inédito, nunca fixen anteriormente, e unha satisfacción, por suposto, publicar un libro, senón o traballo en sí de recuperar e sacar do esquecemento a Alejandro Viana, que é o meu tío bisavó. Para mí un traballo de investigación que agora culmina coa publicación do libro foi como resucitar un morto, non? Tiven esa impresión, esa sensación de estar resucitando a alguén que estaba morto no sentido máis profundo e máis estricto da palabra, non? Morto, pero é morto, o sea, esquecido, e non se sabía absolutamente nada del, como ben dicía antes Anxo, no ámbito dos historiadores, da historia de Galicia, da historia da República, do exilio, pero incluso no ámbito da propia familia, evidentemente, sabendo da súa existencia, pouco se sabía ou casi nada do que é o elemento central deste libro biográfico, parcialmente biográfico, porque se refiere a unha parte da súa vida, non a súa vida completa, non? Bueno, este proceso de resurrección de Alejandro Viana xurde de casualidade, xurde no ámbito familiar, a pesar desa pouca información, xurde a través do meu avó. O meu avó era sobrinho carnal de Alejandro Viana, e me permitir que poña aquí unha fotografía do meu avó Ponciano de la Viana, porque de alguma maneira foi, digamos, o que permitiu conectar ese pasado e recuperalo e traelo ao presente, non? Entre nós. E ademais a foto vai acompañada de outra que tamén nos conecta con ese pasado. É unha fotografía do meu avó no frente de Teruel, no bando franquista, que foi o bando que o mobilizou no ano 37 xa, no 38, para participar na guerra, non? Eu, dende moi pequeno, sempre escoitaba, cando íbamos a visitar o meu avó, se falaba do tío Alejandro, non? Se falaba do tío Alejandro, que fora deputado, entón era como un motivo de orgullo na familia, tivemos un deputado na nosa familia, e que morrera a México. E nada máis, falaba con moito afecto del, tanto é así como un irmán pequeno chamas Alejandro en memoria do famoso tío Alejandro, e máis Alejandros na familia por ese motivo, non? Porque tiñan todos un recordo moi agarimoso, non? De Alejandro Viana. Pero, bueno, nada máis que esa era a información. Deputado e morreu en México. Eu, de pequeno, evidentemente, non podía sacar máis conclusións. Xa cando un vai collendo máis formación histórica, política, pois empeza a ter a posibilidade de casar os datos. E un día, de casualidade, pois estou falando xa no ano 2000, xa tiña prácticamente 30 anos, pois un día formulei a ecuación na cabeza, así, de forma casual, e xa non saber, pero se morreu en México e era deputado, a ver se que foi deputado republicano e morreu en México, porque un xa sabe que México foi o destino da maior parte dos exiliados, non? E, efectivamente, cando lle preguntou ao meu avó, me confirma que fora deputado republicano e que se tivera que exiliar en México, non? E aí o meu avó saca un pequeno cartazo que tiña guardado, que nunca antes sacara, a
agradou o seu tío, pero nunca antes falara máis que a iso. Un cardafondo tiña unhas cousas, uns papéis mecanografiados con algúns apuntamentos biográficos de Viana que fixera para a Enciclopedia Galega, que non se chegou a publicar, a petición de alguén que estaba traballando na Enciclopedia Galega, e un recorte de prensa do Foro de Vigo destes reportaxes de historia de Vigo de 50 anos antes, 70 anos antes, donde se falaba bastante de Viana, da etapa dele en Vigo antes do 36, pero se facía unha referencia a ese labor no exilio humanitario, moi vaga, pero suficiente, que xunto con unhas fotos que tiñamos algo tamén do seu tío en México, pois me fixeron xa, digamos, propoñerme investigar sobre o famoso tío Alejandro Viana, non? E xa que había elementos suficientes como para decir, bueno, aquí pode haber unha historia, unha vida que hai que rescatar e que hai que profundizar nela, non? Bueno, a partir desde aí, empezo xa un traballo de investigación, indo, como decía antes Sancho, primeiro empezando por as fontes orais, que ainda quedaban vivas nese momento, no ámbito da familia. Co tempo lamentei que esa ecuación a fixera tan tarde, xa con 30 anos, pudiese meter ocorrido antes, porque hubo xente que morreu na década dos 90, que me podía ter aportado seguro moita información útil e interesante, xente que vivira con él, que o coñecera, que morreron na década dos 90. Con todo, ainda así, había moitas fontes orais, no ámbito familiar, incluso exiliados, que trataban con él, e recollí toda esa información, tamén documentación, cosas que podía haber a nivel familiar. Unha das cuestións que conseguín, que para mí foi importantísimo, foi fotografías, o avó apenas tiña dúas, nada máis, e unha sobrinha política del, cando a chamo e pregunto se ten cousas de Alejandro Viana, me di, sí, pues fotos, sí, temos fotos, e dixe, bueno, se me permitía facer copias, e isto debe dar un pouco unha idea de ese esquecemento a veces na familia, incluso a veces esa estigmatización por ter sido represaliados do franquismo, ou por ser asesinados, ou neste caso exiliados. Me di que non, que me mandar algún de fotos, que me regala algún de fotos, porque eu teña ali un fallado, e que calquer día mellor con iso alguén tira co álbum, porque non hai moito interese por ese material e esa información, non? Bueno, eu encantado da vida, cando me chegou un álbum de fotos con 50 fotografías da década dos 10, 20, 30, hasta os 52, de Alejandro Viana, fotos como estas, que ves aquí, que son da súa etapa en Vigo. Isto tamén, fotos familiares, coa súa muller, coa súa sogra, fotografías, moitas fotografías en Montarí Balneario, de outros balnearios, sobre todo en Montarí Balneario, ali ao Pontareas, nos anos 20, máis fotografías de balneario, aí a la esquerda, para que te dé relación con Vigo, o que está con ele, o doutor Corbal, Cesario Corbal, que en Vigo ten unha rúa, o doutor médico dos pobres, un amigo íntimo de Alejandro Viana. Fotos aquí como esta de encontro das directivas do Círculo Mercantil de Vigo da Coruña. Esa investigación continuena nos arquivos, como decías antes, en Bilbao, en Madrid, en Salamanca, en Galicia, en Portugal, en Francia, en México, en arquivos de forzas políticas, en arquivos do Estado. Eso en bibliotecas, todo que era información no Faro de Vigo, el pueblo gallego. Todo este traballo de investigación, nada máis empezou, xa me permitiu darme conta de que Alejandro Viana deixara un rastro documental espectacular, tanto antes do 36, por todo o que foi a súa etapa, especialmente en Vigo, que lo comentaremos, como tamén despois do 36, a pesar da dispersión de toda esa documentación que bailou en Francia, en México, repartido en forzas políticas, arquivos do Estado. Apareceu moitísima documentación, moitísimo material. Tamén, como ti antes comentabas, libros, bibliografía, pero non bibliografía de contextualización, sino bibliografía onde se fala de Alejandro Viana e se fala das vivencias de Alejandro Viana. Por qué? Porque moitos exiliados, tanto recoñecibles como máis anónimos, ao chegar a América, moitos deles decidiron escribir as súas experiencias na guerra civil ou no exilio, e en moitas desas biografías, ou de autobiografías e de memorias, aparecen moitas referencias a Alejandro Viana, de persoas que se atoparon con él, que tiveron a oportunidade de que él les ayudara a salir de Francia e que contan, pois iso, con moito luxo de detalles, situacións, e efectivamente houve que facer un traballo de búsqueda en moitos libros descatalogados que ni siquiera tiñan índices onomásticos, donde co índice había que máis ou menos pensar, bueno, mira, aquí pode aparecer algo, buscando entre líneas, así correndo na Biblioteca Nacional, ata 400 libros foron os que eu manexei para facer a bibliografía, e unha parte deles importantes, como digo, de cuestións relacionadas directa e personalmente con Alejandro Viana. Todo ese gasto documental, como digo, se traduciu
en miles de documentos e de información que se conformaron como unha especie de pezas dun puzzle que empezou prácticamente sin nada e que foi dando unha dimensión enorme ao que era a súa vida, non? Un traballo de investigación que rematei parcialmente, pois 10 anos despois de iniciar, en 2010, xa tiña material de abondo para decir, bueno, aquí xa hai que escribir, hai que xa darlle forma a todo isto de traballo de investigación. Empecé a redactalo, bueno, aí xa hai un traballo enorme, ao cambio, este libro ten 260 páxinas, si trasladáramos o que está no traballo de investigación aquí, estaríamos falando de 1.600 páxinas, non? Con todo o luxo de detalles, de as fontes de onde sae cada cuestión que se afirma, e, ainda que efectivamente fixen ese traballo no 2010 e permitiume que o meu avó pudiera escoitar a vida completa do seu querido tío na miña boca durante varios meses que me fui lendo, realmente toda a investigación non rematou, está aberto permanentemente e creo que non rematará nunca na miña vida, porque con posterioridade e ainda a día de hoxe me siguen aparecendo moitas cousas. Por qué? Pues, sobre todo por os avances que ten habido a nivel, digamos, tecnolóxico, todo o que é digitalización de arquivos públicos e privados, todo o que é internet, subir esa documentación digitalizada e poñer a disposición da poboación en xeral, provocou situacións pues, como a que vivín hai poucos anos, nos que facendo búsquedas que fago periódicamente, porque sí que poden aparecer cousas novas, pois atopo 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, que fora presidente da República Portuguesa, que se exiliou a Galicia con motivo da ditadura de Salazar, e me permiten descubrir que Alejandro Viana fora o anfitrión de Bernardino Machado en Galicia, dos exiliados portugueses os que lle pagaba incluso a súa pensión en Vigo, e claro, a mí nunca se me tería ocurrido ir á Fundación Mario Soares, ao arquivo Bernardino Machado, a buscar nada de Alejandro Viana, porque non tiña ni a máis mínima pista que me fixera pensar en que aí pudiera haber algo que él tivera relación con este señor, desconocido por completa esa relación. Pues, grazas a eso apareceu unha nova peza do puzzle que eu non notaba en falta, pero que existía e que estaba aí, non? E aí hai poucas semanas, pois de novo facendo buscas, atopo moitas cartas de él a girar, descubro que hai moita documentación en Bos Aires das sociedades galegas de Bos Aires, da correspondencia que él enviaba desde París. Por tanto, é algo que sigue ainda moi aberto, non? Tamén é certo que afortunadamente non me quedou tampouco ningún punto escuro, ningún valeiro, digamos, non sabemos que pasou aquí entre este momento e este momento. Tiven a sorte, como esa variedade de fontes, e a vez todo por casualidade, non? Como de repente me faltaba algo e me aparecía pues, nun libro, e o seguinte me aparecía en un informe dos franquistas en Francia. Al final todo se foi completando a perfección, non? Bueno, cando chego a ese momento xa de ter o traballo de investigación feito, obviamente xurde a necesidade de, bueno, isto hai que dar a coñecer, non pode quedar simplemente aquí entre nós. Durante os anos seguintes publiquei uns artigos breves en algunas revistas locais de Ponteareas sobre cuestións de historia, pero había que facer o paso do traballo de investigación ao libro, non? Claro, abordar iso requería, digamos, afrontar dos retos. Un era resumir ese traballo. Evidentemente, publicar un libro de 600, 800, 1000 páxinas, 1600, iso sería perder o tempo. Ao final serviría para que che compre 4 amigos, que poñen unha estantería que ocuparía bastante espazo, e pouco máis. A mí o que me interesaba era dar a coñecer a vida de Alejandro Viana a máxima promoción posible, e para iso tens que facelo dunha forma asequible, unha publicación que se poda ler con facilidade e de forma entretida, non? Por tanto, había que resumir. Resumir non era fácil, a mí me costa moito resumir, espero se non dar exemplo, pero é algo dificultoso e máxime cando tes un traballo onde ves que todo interesante, tes esa componente tamén familiar e afectiva, e cada vez que tiña que recortar, doía, non? Que a xente non vai saber isto, non vai estar a disposición da xente isto que pasou, isto que viviu, isto que fixo. Había que recortalo, ainda así se fixo e se recortou, como vedes, cuantitativamente de unha forma sustancial para que quedara algo asequible, 200 e pico páxinas que se leen sin gran problema, e efectivamente o traballo quedou resumido de unha forma, digamos, asequible. E o segundo reto era facelo ameno, non? Facelo ameno tampouco era para mí algo fácil, non o é, porque eu, bueno, estou acostumado a escribir demandas judiciais,
notas de prensa, pero pues, son libros de dotes literarias, vamos, cero total, non é, digamos, o meu punto forte ni moito menos. Claro, non sabía moi ben, unha vez que resumín, o resumen implicou cortar todo do 36 para diante, decir, vamos a centrar o libro só do 36 en adiante, toda a etapa anterior será para outro libro, se chega o día que se poda publicar, e do 36 para atrás simplemente nas 3 primeiras páxinas se fai unha pequena contextualización para que a xente saiba quen era Alejandro Viana no ano 1936. Había como tanto tamén que convertilo en un documento ameno. Outra investigación, un traballo denso, un traballo académico, por tanto, de lectura máis complexa, máis aburrida, máis pesada, con moitos notas a pé de páxina, citando todas e cada unha das fontes de onde sae cada afirmación. Tiña sobre 1600 notas a pé de páxina, ¿no?, para indicar as fontes de cada cuestión que aí se afirma nese traballo. E eu, a verdade, que tiña bastantes voltas, non sabía moi ben como cambiar o estilo, como facelo entretido. Sabía que había unha ventaxe, e era que a historia do 36 en adiante é unha historia épica, é unha historia casi como de película, non? De alguna parte que se intúe no propio trailer do libro, pero ainda así non sabía moito. Depois dalle moitas voltas, un día deime conta de que non tiña que romperme tanto a cabeza, non? Por qué? Porque tiña realmente uns materiais moi valiosos. E se o libro final é ameno e asequible, que é o que me día a xente, tamén os que non me coñecen nada, que son máis de fiar, non é tanto mérito meu como mérito dos materiais que atopei e que utilicei para o traballo, non? Que fixe? Pois poñer a falar os protagonistas. E deime conta disso precisamente cando estaba vendo como redactar as primeiras páxinas do libro, e de repente vin que iba a redactar cuestións que estaba lendo en correspondencia de Alejandro Viana, e dixe, pero para que vou explicar eu o que dicía Alejandro Viana, se ele o di moito mellor, e incluso o di cun estilo moitísimo máis bonito, porque daquela, como moitos sabedes, a xente escribía dun xeito que non ten nada que ver como escribimos hoxe en día, as súas cartas, os documentos, etc. Escribían casi con un estilo literario, escribían coidando moito as expresións, o vocabulario, e claro, eu cando mirei ese debate dixe, pero se xa está todo escrito en termos literarios, en todos estes materiais que teño de libros, de correspondencia, que fixen? Pois poñeros a eles a falar. Os protagonistas que falen eles por si mesmos, evidentemente, resumindo, condensando esas, digamos, materiais literais, pero eu simplemente sendo un narrador que vou organizando, digamos, esa liña argumental do que se conta dentro do 36 ao 52, pero metendo sempre que teña oportunidade aos protagonistas en primeira persoa, non? E de alguma maneira, pois iso contribúe seguramente a que sexa moito máis asequible, que non sexa o típico libro biográfico de ensayo que se fai pesado para un lector normal e corrente, non para un investigador que si lle pode interesar ese nivel de detalles, non? E, en todo caso, se mantén o rigor histórico, é dicir, todo o que está aí dito está baseado en fontes documentais. É certo que tamén para facelo áxil só se citan as fontes documentais do que aparece literalmente, pero logo hai cuestións que eu afirmo e aí non aparece cales son as fontes, pero en todo caso se poden consultar e eu explicarei como. Incluso hai cuestións que poden parecer licencias artísticas e non o son. Cando, por exemplo, no libro se di que cando está en Figueres e se van marchar para cruzar os Pirineos era un día soleado, collín o coche e teñen xa uns incidentes pola carretera cos bombardeos franquistas. Cando digo que era un día soleado non é que eu me este tomando esa licencia artística para facelo máis bonito, sino porque a fonte na que eu baseo esa información é unha fonte oral, que ademais está en YouTube colgada, que o explica así, estaba con Viana, acompañaba a Alejandro Viana, e conta que era un día soleado, por tanto, non llevo a discutir se ela di que era un día soleado, seguro que o era, non? Bueno, por lo tanto, eses eran os retos, resumilo e intentar facelo ameno. E logo había un terceiro reto que era, lóxicamente, atopar que o publicara, non? Bueno, aí tiven a sorte de que a editorial Belagua, cando lle pasei o traballo e o leeron, pois lles encantou, o tomaron con tanto entusiasmo como a min, apostaron decididamente por publicalo. Estou evidentemente moi agradecido, primeiro porque decidiran publicalo e apostar por unha editorial pequena pero que aposta por este tipo de traballos, e segundo tamén pola calidade do traballo, non é que tenda moito, pero creo que queda un libro bonito, non? En canto a súa presentación, maquetación, agradable de ler, etcétera, etcétera, non? Decía antes que resumir significaba un certo sofrimento, non? E privar a xente de saber máis cousas, e que tamén de alguma maneira eu fago afirmacións aquí que non as, digamos, non as probo documentalmente,
coas citas correspondentes. Que fixemos para poder conseguir solucionar esa problemática? Bueno, pois o que fixemos foi abrir unha páxina web. Non sei se teño por aquí, creo que debía ter, pero non sei por que non a teño, non sei se me pasei por alto, non sei como debe facer para ir para atrás, vamos a ir para atrás aquí. No, pois non está, non sei por que non a teño aquí, tengo un problema coa presentación. Bueno, era ponernos aquí uns pantallazos da páxina web. Fixemos unha páxina web que se chama alejandroviana.gal, modesta, pero moi práctica para o que se trata, para divulgar a figura de Alejandro Viana, onde están todas as fotografías que atopei colgadas, disponibles para toda a xente que quera miralas, incluso para quen me quera axudar a identificar personaxes que eu non sei quen son, que acompañan a Viana en moitas desas fotografías, e tamén onde vai estar en breve disponible, hai máis información biográfica, pero vai estar en breve disponible o traballo de investigación completo para investigadores, que lles pode ser de moita utilidade, e para xente xeral, incluso para quen queira comprobar de onde saen afirmacións que se fan no libro, non? Estamos pendentes de coordinalo ben coa estrutura do libro para que teña unha coherencia co libro. En breve estará aí disponible. Bueno, eu dicía antes que Alejandro Viana, que o libro fala da súa vida a partir do ano 36, pero é interesante saber quen era Alejandro Viana no ano 36. Alejandro Viana no ano 36 xa ten 59 anos, que non é un mozo ni un rapaz, xa ten toda unha vida percorrida, importante e ademais moi intensa, e é importante a hora de abordar a lectura do libro saber quen era, porque permite tamén entender mellor o que pudo supoñer para él o que foi o golpe de Estado e todo o que aconteceu posteriormente, non? Viana naceu no ano 1877 en Ponteareas, nunha familia moi humilde. Pronto se foi para Vigo, con 14 anos, a traballar nos establecementos dunhas familias, digamos, económicamente acomodadas, orixinarias de Ponteareas, que residían en Vigo, e, bueno, é unha persoa que moi autodidacta, que se vai formando no círculo mercantil da cidade, e que finalmente acaba destacando no ámbito empresarial xa moi novo, con 20 e poucos anos, nomeado xerente dunha empresa moi curiosa, porque era unha empresa que se dedicaba a comercialización e a exportación de ovos. Prácticamente tiñan casi un monopolio da recollida e comercialización dos ovos de todo o sur da provincia de Pontevedra e todo o norte de Portugal ata Matosiños, con delegacións e almacéns en muitísimas vilas, tanto portuguesas como galegas. Esa empresa é unha empresa que a ella vai reportar unha grandísima fortuna. Pensade que en teses doutorais sobre as exportacións do Porto de Vigo dos anos da primeira década do século XX aparece en primeiro lugar as conservas e logo un par de produtos máis e xa a seguir os ovos como os produtos de maior exportación, de máis volumen de exportación, coa diferencia de que conserveiras había moitas e produtores e comercializadores de ovos só había unha empresa que era deles e outra en Vila García, nada máis, non? Isto que explica como, xunto con moitas outras iniciativas empresariais, como Alejandro Viana nos anos 30, 36, cando a Garda Civil indaga no seu patrimonio, o cambio sería hoxe en día aproximadamente de entre 3 e 4 millóns de euros, non? Tanto unha persoa que partindo da nada, coas súas capacidades, as súas aptitudes empresariais, pois se converte, como digo, nun empresario, un industrial moi coñecido en Vigo. O pouco tempo xa casa con Josefina Dotras Fábregas, catalana, de unha familia catalana que viñeran para Galicia nos tempos da Salgadura, que eran conserveiros. El se fai tamén conserveiro, é representante da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, se converte no representante dos exportadores do Porto de Vigo tamén na década dos 10, na década dos 20, no ámbito empresarial é un dos promotores do Estadio de Balaídos nos anos 20, acaba sendo presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que é unha das empresas máis importantes da cidade, é vocal da Caixa de Aforros de Vigo, accionista do Banco de Vigo. Bueno, está metido absolutamente en todas as iniciativas empresariais como industrial durante toda o primeiro terzo do século XX. No ámbito social, tamén un personaxe pois moi sobranceiro da vida viguesa, é un dos fundadores do Ateneo de Vigo, acaba sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo. Aquí vedes unha fotografía as dúas directivas de Vigo e da Coruña, que o Círculo Mercantil máis en Vigo era toda unha institución naquela época.
é tamén conselleiro delegado, un dos cofundadores con Portela Valladares del Pueblo Gallego, que foi un dos principais xornais galegos tamén durante o primeiro terzo do século XX, e no ámbito político, el xa dende moi novo en Vigo tamén, digamos, empeza a participar nos movimentos republicanos na década dos 10, na década dos 20 se converte en concelleiro da corporación que preside Gregorio Espino, que seguramente vos sonará moitos porque ten unha avenida importante en Vigo, era o teniente alcalde, que está aí á esquerda, era realmente o motor do goberno, porque Gregorio Espino era máis unha figura institucional, ele era o que estaba todos os días na prensa, o que realmente levaba o peso do funcionamento dese goberno, foi alcalde de Vigo, unha vez que dimite Gregorio Espino durante un par de meses, o pasa que el tamén dimite polos mesmos motivos de problemas que había na política local. Esta é outra fotografía dun acto institucional con Gregorio Espino, con Calvo Sotelo, que naquel momento era ministro. Bueno, dentro do que a súa vida tamén social, pois aquí tens un exemplo tamén de unha actividade de Alejandro Viana en Portugal. El tiña moita relación con Portugal, realmente el tiña incluso unha habitación alquilada todo o ano nun hotel de Porto, da vida que facía en Portugal, tamén por negocios, por cuestións de tipo social, políticas tamén. Isto é sempre un partido benéfico organizado por él, entre o Celta e o Porto, para recaudar cartos para un sanatorio en Porto. Él tamén era unha persoa moi altruista, digamos, desa burguesía progresista, que intentaba que parte da fortuna conseguían revertira tamén na sociedade que eles consideraban que lle debían parte do seu éxito, e participa en moitas iniciativas de fundacións. Hai unha fundación Alejandro Viana de apoio á infancia, e fan homenaxes en Vigo onde se recadan fondos para esas finalidades benéficas. Para que os falades unha idea da importancia que tiña Viana nesa época e como logo queda oculto por completo depois do 36, este é un libro publicado en Vigo sobre historia de Vigo nos anos 30, onde se fai unha, digamos, unha referencias eloxiosas, non, sobre a súa figura, quen era nese momento, non? Isto é unha fotografía en Entre os Ríos, en Portugal, nos anos 30. Chegamos xa entón á Segunda República. Estos son un exemplo das cartas que comentábamos antes a Bernardino Machado. E, como digo, chegamos á Segunda República. El, na Segunda República, convértese en presidente de Izquierda Republicana, o partido de Manuel Azaña, na provincia de Pontevedra. Durante eses anos tamén vai ter moita relación cos galeguistas. Isto é unha foto en Palma de Mallorca con un agrarista moi coñecido, Amado Garra, que era veciño del de Pontareas, un dos líderes agraristas. Aquí tedes unha entrevista dele en El Pueblo Gallego no ano 33, cando se presenta como candidato nesas eleccións ás Cortes Xerais, non sae elixido deputado, pero aí tamén fala un pouco, deixa entrever cal é a súa ideoloxía, non, de esquerdas, progresista, pero dende esa visión, digamos, da burguesía, que quería transformar o capitalismo e que, digamos, adaptara a realidade social dese tempo. Isto é unha fotografía, xa unha orla dos deputados que foron elixidos na candidatura da Fronte Popular no ano 36, en febreiro do 36. Aí sí que el sae elixido na candidatura, na que acompaña a Castelao e a outros políticos moi coñecidos do republicanismo e do galeguismo, neste caso a provincia de Pontevedra. Vedes no recadro os deputados galegos, aquí ampliado, Alejandro Viana, arriba inconfundible Castelao, a esquerda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, a esquerda de Castelao está Suárez Tafal, que foi o alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Alejandro Viana, que en Viana padriñara unha das súas fillas. Bueno, como vedes, van saindo nomes, como decía antes Sancho Collarte, moi coñecidos, non, por todos e todas nós, e curioso, non, que de Alejandro Viana nin tan sequera a mención, a referencia a que existira nesa época e tivera, pois por lo menos que estivera neste círculo de relacións políticas e sociais, non? Dicía antes tamén que relación cos galeguistas, isto é unha carta, por exemplo, a Alexandre Bóveda no ano 34, depois dunhas eleccións. El participa en actos do galeguismo en Vigo no 25 de xullo, intervindo ademais neses actos galeguistas con Castelao, con Valentín Paz Andrade, en representación de Izquierda Republicana. Isto é a fotografía que miramos tamén no tráiler. Isto é a entrega do Estatuto de Autonomía en xullo do 36. Primeiro se entregou o presidente das Cortes, depois a Manuel Azaña, o presidente da República. El está aí tamén nesa comitiva de alcaldes, de cidades, de presidentes de diputacións provinciais, outros deputados como Castelao ali detrás, Alejandro Viana. Isto é cando se fai a entrega
do Estatuto aprobado en xuño do 36. E justamente chegamos entón ao ano 36, que é onde empeza realmente o libro. Alejandro Viana vai o 28 de xuño a Vigo, a súa casa, para votar por ese estatuto, e o día seguinte regresa para Madrid, entre outras cosas, para participar nesta entrega. E é interesante, despois de que xa teñamos unha idea máis profunda de quen era Alejandro Viana no primeiro tercio do século XX, con esa intensa vida en Vigo, que reflexionemos sobre o seguinte, non? El cando marcha para Madrid de novo, o último que se pode imaginar é que nunca máis vai volver á súa casa, ao seu fogar, que nunca máis vai volver á súa cidade nin ao seu pobo natal, a Pontareas, que nunca máis vai volver a mirar a maioría dos seus familiares, dos seus parentes, dos seus sobriños. Ele non tivo descendencia directa, pero na década dos 10 acolleu a 6 sobriños desamparados que quedaran orfos da súa nai, que era irmán de Alejandro Viana, e os acolleu na súa casa como seus fillos, os coidou e os educou como se foran seus fillos durante esas 3 décadas. El, o último que podía imaginarse, que non iba a volver a mirar a todo ese círculo de amizades empresariais, sociais, políticas da súa cidade. O último que se podía imaginar era que non iba a volver a mirar a súa muller ata 11 anos despois, que moitos deses amigos nas semanas seguintes, nos meses seguintes, ian a ser asasinados, ian a morrer, que parte dos seus sobriños ian morrer tamén, un deles torturado e asesinado en Pontareas, outro en combate como teniente médico en Toledo, poucos meses despois de empezar a guerra. Bueno, todo iso nos permite situarnos na posición del e imaginarnos o que pudo significar o golpe de Estado e o que acontece despois. E con unha cuestión engadida, que é a incertidume, porque non sabemos o que pasou despois, sabemos como acabou a historia, pero evidentemente él durante 5 anos, ata que consigue chegar a México, é unha vida donde cada día é unha incertidume saber o que vai pasar o día seguinte. Primeiro, durante a guerra, se vai gañar ou non a guerra, depois xa no exilio, depois xa coa ocupación dos alemáns en Francia, despois coa toda a odisea do barco para chegar a México. Bueno, pues todo iso nos ten que permitir tamén entender psicolóxicamente o que podía significar para unha persoa como el xa, con 60 anos prácticamente, este cambio da súa vida anterior, o que vai significar a última etapa da súa vida. Bueno, durante a guerra está sempre ao lado do goberno da República, en Madrid, en Valencia, en Cataluña, participa en todas as sesións de Cortes. Isto é unha imaxe de unha tarxeta onde figura él como cando foi nomeado titor dos 2 fillos dese sobriño que morreu en combate, que era médico e se alistou no exército republicano, e aos 2 meses morreu en combate e deixou orfos os seus nenos que xa non tiñan nai, e ele é nomeado titor dos nenos. Para que vos fagades unha idea de como era percibido Viana na súa cidade en termos de altruismo, Enrique Blaine, que fora o primeiro alcalde da República en Vigo, é encarcerado no ano 36 e morre en prisión enfermo, e nomea titor dos seus 7 fillos a Alejandro Viana e a Eugenio Fadrique, outro apelido solamente coñecido dos conserveiros, os Fadrique de Vigo, nomea titor tamén a Alejandro Viana. Nos permite dar unha idea de quen era Viana para a poboación viguesa e para personaxes como estes, que decidira que os seus fillos quedaran a cargo de que non puido, evidentemente, ao final. Bueno, decíamos que participou en todas as sesións de Cortes, incluídas as de Cataluña. Aquí temos unha imaxe dunha sesión de Cortes en Valencia, no ano 38, e xa a última sesión de Cortes na que participa é a de Figueres, a máis dramática, en febreiro do 39, donde xa só hai 60 diputados. Os demais ou morreran ou marcharan para o exilio. Un deles é Alejandro Viana, deses 60 que están ali na medianoite nos sotos do castelo, pero no día seguinte xa todos se ven abaixo, Cataluña cae, e os republicanos teñen xa que fuxir cara a Francia, cruzar os Pirineos. Alejandro Viana é un deles tamén, e aquí nos podemos facer unha segunda reflexión, Unha vez que a guerra está perdida xa e cruza para Francia, bueno, Alejandro Viana podía perfectamente terse marchado para México, onde tiña xa 2 sobriños, e intentar refacer a súa vida, que a podía refacer sin moitas dificultades, porque era afortunadamente como industrial e empresario de toda a vida,
sabía mover capitais e, lóxicamente, a súa fortuna e os seus recursos os tiña parcialmente salvaguardados e podía facer a súa vida perfectamente. Sin embargo, decide quedarse en Francia, non? E non só decide quedarse en Francia, sino que decide quedarse en Francia e asumir unha responsabilidade para axudar aos refugiados que cruzaran a fronteira. Eses 500.000 refugiados dos que unha parte son dispersados por toda Francia, as mulleres, os nenos, os anciáns, por toda a xeografía francesa, e outra parte importante, o resto dos homes, son confinados en praias, non? En praias como a de Argelès-sur-Mer, onde confinan a 90.000 refugiados, nada máis que con alambradas e servicios de seguridade, digamos, nas primeiras semanas sin sequera teito, onde moitos deles van morrer de enfermidades, casi de fame, pero unha situación realmente espantosa, donde hai, como digo, centos de miles de refugiados nesta situación. El decide asumir a responsabilidade que lle encomenda ao goberno republicano no exilio, que é poñerse ao frente dunha sección que se chama sección de migración dun organismo denominado o Servicio de Evacuación de Republicanos Españoles, que é un organismo que se crea para atender a todos estes centos de miles de refugiados, con alimentación, con roupas, con asistencia sanitaria, albergues para os nenos, aluguer de castelos para acoller ali os mutilados de guerra e poder atendelos, unha complexa organización para intentar, na medida posible, mitigar o sofrimento de todos estes centos de miles de republicanos que cruzaran. E a él lle encomendan en concreto a sección de migración, que é a que se ten que encargar de organizar expedicións colectivas en barco para intentar sacar os máximos refugiados posibles hacia América, basicamente. Eso é unha encomenda que se lle fai, e efectivamente, a partir dese intre, en abril do ano 39, estamos falando, el empeza a traballar nesas xestións. Isto é unha ficha, un modelo de ficha do censo que facían dende ese servicio para ir anotando os datos de todos os refugiados, saber onde estaban, nomes e apelidos, intentar poñer en contacto as familias que quedaran dispersas e non sabían uns dos outros. Isto é unha ficha de filiación das miles que hai de refugiados republicanos xa coa súa fotografía do exiliado, neste caso asinada por Alejandro Viana xa como director do organismo, porque máis adiante, como comentaremos, se acaba convertindo xa no director xeral de todo o organismo, non só da sección de migración, e a partir de abril empeza a organizar estes fletes moi coñecidos para a xente que coñecedora do exilio, o México, evidentemente casi todos van para México, o país que estivo a altura das circunstancias, que non só acolleu os refugiados, sino que en Francia lle deu cobertura e amparo legal a actuación deste organismo. Pensade que en febreiro do 39 Francia xa recoñece o goberno de Franco antes de acabar a guerra, e, por tanto, precisamente a representación diplomática en París é a franquista, xa non é a republicana. E eles organizan este servicio, esta organización, sin personalidade xurídica, sin reconhecimento oficial dos franceses, casi nunha sorte de clandestinidade, donde teñen que mover o diñeiro de forma tamén casi clandestina, con persoas interpostas, organizando un trust para poder manexar ese diñeiro, evitando que cos acordos que Franco e Francia acadaran se puderan incautar de todos eses recursos económicos que estaban destinando a atender a todos eles. E aí México xoga un papel fundamental de darlle ese certo amparo, esa certa cobertura, ademais de acoller os refugiados. O barco Ipanema, o barco Sinaya, onde marcharon xente coñecidísima, intelectuais do Estado español, de galegos, etc., que marcharon precisamente nestes barcos para facer a súa vida. O barco Winnipeg, que tiña destino Chile, e que significou que Alejandro Viana estivera en Burdeos, no porto de Burdeos, con Pablo Neruda, os dous xuntos, organizando este embarque, porque Pablo Neruda fora nomeado cónsul especial de Chile precisamente para organizar este flete. E aí están os dous, Alejandro Viana con Pablo Neruda, outro personaxe con que circunstancialmente se relaciona Alejandro Viana tamén, non? Bueno, aquí vedes como nos barcos iban coas súas pancartas de reconhecimento a México, Cárdenas, cos nenos que foron acollidos tamén en México. Ben, e chegamos xa a finais do ano 39, donde despois de sacar a miles de refugiados desa maneira, Alejandro Viana se converte primeiro en director do servicio de evacuación, porque marcha Osorio Tafal, que era o que estaba ao frente do organismo, e el é nomeado o novo director.
E ademais tamén neses meses se convirte en París no delegado de organizacións galegas que están en América que recurren a él para tamén intentar sacar refugiados e lle mandan cartos, lle mandan recursos económicos con indicacións de que persoas ten que intentar localizar, conseguirles o visado, o permiso de residencia, o embarque, a pasaxe, o aloxamento no porto de embarque, etc. etc. E desa maneira tamén moitos refugiados salen en liñas regulares cos cartos de transformación galegas, as sociedades hispanas confederadas de Nova York, as sociedades galegas de Bos Aires, saen, como digo, a través das xestións que fai Alejandro Viana, que actúa como enlace con toda esa xente que rescata amigos e familiares a través de Alejandro Viana. Viana se pon ao frente do SERE e ao pouco tempo xa se atopa con problemas. Por qué? Porque Francia está xa metida na Guerra Mundial no mes de setembro e a partir de aí esa certa tolerancia que había dos franceses se convirte xa en un certo nivel de represión. Empeza a haber xa intervencións policiais nas oficinas do organismo, empeza a haber xa investigación judicial, Viana ten que declarar no xulgado continuamente, se está investigando de onde salen os recursos económicos que están manexando, se teñen relación ou non coa Unión Soviética que tiña ese momento un pacto con Hitler, e entón todo se complica, ten que actuar casi na clandestinidade para seguir repartindo subsidios, para seguir enviando diñeiro aos campos de concentración onde seguía habendo miles de refugiados, e polo tanto aí se produce unha situación que incluso dá fe en xornais como este, onde aparecen unhas declaracións de Alejandro Viana que fai unha ronda de prensa en París diante dos xornalistas para explicar o motivo dunha intervención policial que se fai nas oficinas e con moita diplomacia defender o traballo e o apoio que tamén Francia está dando aos refugiados, que seguramente non era o que pensaba, pero era o que conviña decir nesas circunstancias complicadas, non? Bueno, aí xa durante eses meses consiguen fletar varios barcos máis hasta a República Dominicana e chegamos xa ao mes de maio, os alemáns entran en Francia, chegamos ao mes de xuño, o 10 de xuño os nazis ocupan xa París, 2 días antes el escapa de París como tantos centos de miles de persoas desde a capital francesa con destino a Burdeos. Chega a Burdeos e en Burdeos aínda se pon frente ali das oficinas do SERE e organiza aínda un último embarque de 500 refugiados onde marchan os poucos traballadores que aínda quedaban deste organismo, que xa na práctica está totalmente disolto. Nos días seguintes, Viana organiza o aloxamento de un grupo pequeno de dirigentes republicanos que aínda quedaban en Francia, con Juan Negrín, o presidente da República ao frente, Casares Quiroga, o galego Casares Quiroga, que tamén era moi amigo de Alejandro Viana, unha serie de personaxes, de persoeiros políticos importantes que se aloxan en Burdeos coas xestións de Alejandro Viana e que consiguen finalmente escapar dun barco carboeiro grego con identidade falsa chilena con destino a Inglaterra. Neses días Alejandro Viana sabemos o que está facendo grazas precisamente a un libro de memorias, o libro de Ramón López Barrantes, o expresidente do Banco Exterior de España, que se atopa con Viana en Burdeos e logo nas súas memorias conta o que fala con él. Incluso pon en primeira persoa o que Viana lle di nese momento, que hai que escapar, que ten que coller ese barco, lle consigue pasaxes, lle consigue aloxamento a este señor con a súa muller, e Viana conta o que está vivindo nesas circunstancias, nesa situación. Sin embargo, él se queda en Burdeos. Ni marcha no barco de 500 pasaxeiros que eles mesmos fletan, nin tampouco marcha con ese grupo de dirixentes republicanos que lógicamente marchan porque xa pouco máis se pode facer. Francia xa se derrumba, vai haber un armisticio, vai quedar ocupado por os nazis, os franquistas van ter xa as complicidades necesarias para a vinganza tan ansiada, non? Pois ele decide quedarse e descubro por que decide quedarse tamén grazas a outro libro donde se publica a correspondencia de Alejandro Viana co embaixador de México nese momento en Francia. E aí aparece unha carta de Alejandro Viana onde lle conta que despois de que os alemáns ocuparan Burdeos decidiu quedarse porque consideraba que a súa obriga era continuar axudando os refugiados que todavía permanecían en Francia. É dicir, aplica esa máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, ainda sabendo que probablemente pouco podía facer, pero mentre seguir habendo refugiados, el considera que a súa obriga moral era continuar a estar ali axudando no que pudera estirar a súa man. Lógicamente, nos días seguintes empezan os secuestros, como ben sabedes, de personas que están coñecidos como Compáins, o presidente da Generalitat, que logo fusilan en España. Fernández Vega, o doutor Fernández Vega, ponteareán, amigo
de Alejandro Viana, que fora gobernador civil en Málaga no momento do golpe de Estado, que tamén é secuestrado, enviado a España e fusilado. Pois Alejandro Viana tamén o intenta secuestrar, el mesmo conta nunha carta ao embaixador de México, é obxeto dunha tentativa de secuestro da Falange e da Gestapo, pero afortunadamente recibe unha confidencia e consigue escapar, esconderse en Burdeos e depois cruzar Francia de oeste a leste ata a fronteira con Suiza, onde queda escondido durante varios meses nun pobo que se chama La Loubesque. Esta é unha postal que el manda dende Burdeos neses días a súa irmá, donde únicamente lle di que continúa sin novedade, nada máis. Vedes que ten un cuño invertido que pon censura militar, era correspondencia censurada. Lógicamente era un risco facer isto, e estaba informando os franquistas en España que estaban en Burdeos con esta postal. Non sabemos se o mellor gracias a isto foi que sabían que estaba ali e o intentaron secuestrar. O certo é que esta é a correspondencia que él podía enviar nese momento. E isto é o pobo onde se oculta durante meses. Esta fotografía non é fotografía quitada de internet, é dunha postal das que enviaba un amigo que iba con él, que sempre o acompañou durante todo este periplo desde o 36 ata México, que se chamaba Pastor Candeira, a que tamén habería que facer un recoñecemento, era diputado provincial de Izquierda Republicana de Ponteareas, e que o acompaña sempre e que manda moita correspondencia as súas fillas, a súa muller, que afortunadamente me entregaron a min a súa filla que ainda vive, non? Unha das fillas que ainda vive. Aquí se oculta dentro do mes de agosto, esperando ter a posibilidade de sair en algún barco de Francia. Francia está ocupada, está na zona que se chamaba Libre, pero cos colaboracionistas franceses, obviamente, dos alemáns, e aí xa hai intentos de extradición de moitísima xente, incluído Alejandro Viana. Por tanto, está nunha situación de risco real, porque poden ser efectivamente extraditados e entregados a España. Se traslada a Sanary-sur-Mer no Mediterráneo, preto de Marsella, en novembro do 40, porque empeza a haber posibilidades dun embarque que finalmente se produce en xaneiro do ano 41, este barco que vedes aquí, que é o Alsina, que é un barco donde consiguen subirse 200 republicanos españoles, a maioría vascos, pero é un barco no que van centos de xudeos e de persoas de outras nacionalidades que están escapando da persecución e da represión en Europa e en Francia, non? Bueno, él colle este barco que o tiña que levar en 20-30 días ata Buenos Aires e poñer fin xa a todo este periplo, toda esta traxedia, todo este sofrimento. Bueno, pois o que tiña que ser unha viaxe de 30 días acabase convertindo como se fora unha maldición, non? Ao final, evidentemente, dá para un guión de película toda esta sucesión, non? De situacións épicas, pero non deixa de ser realmente tamén mala sorte, non? Colle este barco e en lugar de chegar en 30 días a Buenos Aires, isto se convirtió nunha odisea de casi un ano por África, 5 meses en Dakar, donde teñen que vivir dentro do barco na bahía de Dakar, ali fondeados, donde Alejandro Viana ten de novo a oportunidade de axudar aos refugiados, porque dende Londres esos republicanos con Juan Negrín ao frente lle envían 100.000 francos, que un se pregunta como farían naquela, non? Para comunicarse en plena guerra mundial e na situación que había aquel tempo, para conseguir facerlle chegar con tanto y sonante os 100.000 francos que reparte entre todos os pasaxeiros para que podan subsistir nesa situación. Depois de 5 meses de incerteza, porque non podían cruzar o Atlántico, non ten permiso os ingleses e ser un barco de bandeira francesa, devólvenos de novo a Marrocos. Neste caso, os internan durante uns cantos días nun campo de concentración e finalmente os liberan coa intercesión do cónsul de Buenos Aires de Argentina en Casablanca, e el se instala en Casablanca, pero coa incerteza tamén de que podan ser entregados un protectorado francés, donde os franquistas tamén campan as súas anchas, e durante eses meses, dende xuño ata outubro, están facendo xestións innumerables, un deles co consulado de México en Marsella, para intentar conseguir outro barco que os traslade dunha vez por todas ata México. Depois de moitas xestións, como digo, consiguen finalmente, bueno, isto é unha das cartas que le envían dende Casablanca ao ex embaixador da República en Londres, donde lle explica o que está pasando, o que está intentando facer para conseguir barcos que salgan dende Lisboa, con organizacións xudeas, etc. E finalmente, como digo, chegamos a outubro, donde consiguen por fin embarcar neste barco, o Kwanza, que é un barco que ven de Lisboa, fletado por unha organización de xudeos, donde van moitos xudeos tamén,
e onde embarcan estes republicanos para por fin conseguir chegar a México. Esta é a ficha de Alejandro Viana como asilado político, cando entra en México o 18 de novembro do ano 41. Esta é a da súa muller, que chega 6 anos despois, por cuestións tamén familiares, da súa muller, a súa nai, que estaba moi enferma e tiño que esperar a que morrera. E estas son fotografías del en México, donde fai a súa vida, compra unha farmacia, se convierte en distribuidor de moitos medicamentos, etcétera, etcétera, donde vuelve a demostrar, digamos, as súas dotes de emprendedor e industrial e empresario xa con esa idade que tiña, de 60 e pico anos, non? Estos son fotos dele en México con outros republicanos, abaixo é con motivo das cortes que se celebran no exilio en México no ano 45, con outro deputado amigo del, Gómez Pardo, e isto é xa unha foto del moi poucos meses antes de falecer, acompañado aí da súa dona, non? Este é o que vos decía antes, que teño mal colocada, o exemplo da página web que comentábamos antes, onde se pode acceder a moita máis información sobre Alejandro Viana. Bueno, en definitiva, publicar o libro, decía ao principio que foi un acto de resurrección no meu tío bisavó, pero tamén o que é un acto de xustiza, non? Evidentemente, non é de recibo que unha vida como a de Alejandro Viana e o labor que fixo no exilio en concreto quedara aí oculto e esquecido, non? Eu que non creo no máis alá, a veces me gusta pensar, non? Na posibilidade de que 70 anos despois da súa morte el pudera ver que despois de tantos anos onde xa aparentemente non había xa posibilidades de que a súa vida saíra a luz, que sí se conseguiu que saíra a luz e que este tendo bastante repercusión mediática en xornais, televisións, radios, coa publicación do libro. É realmente unha satisfacción desde o punto de vista do acto de xustiza que supón rescatar a vida de Alejandro Viana, non? Pero ao mesmo tempo pon de manifesto a anomalía da democracia española a hora de pasar da dictadura á democracia. Increíble, non? Que pase isto e que isto se rescate por puro voluntarismo e por puras casualidades. No caso foi a casualidade de que o meu avó mantivera no recordo de Alejandro Viana, que a mí un día se me dera por casar uns datos e preguntarlle, o meu avó ainda estivera vivo, porque afortunadamente viviu ata os 101 anos, con moita lucidez, e porque logo eu decidí poñerme máis a obra e dedicarlle muitísimo tempo a buscar, escribir e sacar todo isto a luz. Un país normal, isto se faría de outra maneira, dun xeito organizado e ben feito, non? E vedes que incluso hoxendía, casi 50 anos despois da chegada da democracia, ainda que nos está falando de facer este traballo de memoria histórica, ainda xurde polémica, non? Sobre si se debe ou non se debe facer, si reabrir feridas, etcétera, etcétera, non? É algo realmente increíble, un déficit democrático inadmisible, que ademais se pone manifesto cando agora se está chamando a Alejandro Viana o Schindler galego, non? O Schindler español, deixando marxe a comparación, que o de Schindler habría moito que falar, non? Pero bueno, deixando esa comparación, vedes en internet que hai o Schindler portugués, Aristides de Sousa, o Schindler mexicano, Gilberto Bosques, que eran diplomáticos que, sin estarlle mérito que fixeron de sacar a moitos xudeos en plena ocupación nazi, non deixaban de estar actuando baixo o amparo dos seus estados e co estatus de diplomáticos que tiñan, non? No caso de Alejandro Viana, como vedes, era actuar arriscando primeiro a súa propia seguridade e logo a súa propia vida, non? Porque realmente se xogou a súa vida, non? Bueno, eu creo que o libro, se ten unha virtualidade máis alá tamén de rescatar a figura de Alejandro Viana, e tamén facer xustiza co goberno republicano, que tamén está pendente de facerse, non? É increíble como un goberno derrotado que cruza outro país donde xa non é recoñecido é capaz, tivo a previsión primeiro de sacar os recursos económicos necesarios, ese famoso oro de Moscú, non? Que tanto se polemizou moito, foi capaz de sacar os recursos necesarios e montar unha organización como sede, que eu que investiguei moito no asunto, é algo increíble, é dicir, todo tinglado, o conglomerado, a estructura que se creou para atender esos centros de miles de refugiados, que demostra a altura moral da xente que estaba ao frente, porque podían perfectamente terse buscado en esa vida, e dizer, bueno, isto se acabou, cada un sálvese quien pueda, non? E marchar a facer a súa vida, moitos deles eran persoas que tiñan fácil de facer a súa vida, e como ese compromiso moral de decir, non podemos deixar tirados a estes centros de miles de persoas que estiveron loitando no campo de batalla, que tiveron que escapar porque podían ser represaliados, asesinados, non podemos deixarlos tirados e hai que facer todo o que estea na nosa man.
Viana o leva ao extremo, non? De incluso quedarse cando xa non é realmente necesario, non? Pero iso foi un traballo que fixo a República e dúcias ou centos de persoas que en vez de buscar a súa comodidade decidiron quedarse allí e dar a súa vida para axudar a todos eles. Non hai probablemente precedentes nin casos comparativos de outras situacións bélicas onde un goberno derrotado, xa non un Estado, xa non ten estrutura de Estado, un goberno derrotado sexa capaz de asumir esa función e durante moito tempo, que estamos falando que foi dende abril do 39 ata xullo do 40, e incluso despois dende México todavía se continúa axudando coa JARE e outras organizacións tamén da República, non? Bueno, en definitiva, a publicación do libro o que permite tamén é levar a todos e todas uns valores, non? Uns principios, isto que estábamos ahora comentando, non? E que de alguma maneira o país, que tamén necesita referentes, pois teña, en persoas como Alejandro Viana, alguén en que verse e alguén de quen estar orgulloso, non só eu como familiar, sino como galego, obviamente, con independencia de forma familiar, é un motivo de orgullo, non? Saber que galegos como a él fixeron o labor que fixeron, e que ademais desmonta esa cantinera que sempre nos contaron de que aquí nunca houve xente tal, nunca houve empresarios, burguesía. Claro que houve, claro que había como Alejandro Viana. O que pasou foi que acabaron con ela, a fixeron desaparecer no ano 36 con tanta xente que había do ámbito da burguesía en partidos como Izquierda Republicana ou Partido Galeguista, que ao final acabaron como acabaron e que ainda se recuperan agora 50 anos despois da chegada da democracia ao noso país. Por tanto, é unha forma tamén de ver como era o noso país antes do 86 e co que podría ser hoxe se non tivera pasado o que pasou. Bueno, nada máis, moitas gracias, agradecemos moito que estivedes hoxe aquí porque dixen que isto foi resucitar a Alejandro Viana, pero a vosa presencia ainda me reforza máis esa sensación de estar resucitando entre todos e todas nós. Moitas gracias. Iso do que trata o libro, pero que como eu dixo... Non contei todo, Parece que fixen spoiler, pero hai moitas cousas que non contei, Aquí, hai máis cousas, pero non é certo que dis, se lee moi ben, non... Nese sentido non é para nada un libro de escola académica, sino que é aberto para todo o público e é moi ameno, realmente. Non sei, comentarios que lle queres facer ao autor? Preguntas? Xa está todo contado. Marchou de Marsella. Porque no 40 é cando Franco lle manda unha carta a Hitler, que estaba Francia, para que lle envíen os cuartos republicanos para que ese país. Entonces, os compás, é outro vecino de Tel, para Santander, que foi de Rega. Por que nese día non están mal Alejandro? Por que non o detectan, refíreste? Porque el sí sabía que estaban todos... Sí. ¿Por qué se dio esa primera publicación? É que non sei que me Como se libra desa primera... Sí, como logra escapar, sí. Sí, é o que pensaba que nos estás preguntando. Mira, aí sí que hai que teorizar, obviamente, porque dificilmente poderemos atopar unha explicación documentada, non? Porque ele era un dos buscados, estaba na listaxe de 800 buscados. Non só iso, nas semanas previas a que se produza este embarque hai redadas da policía francesa e da Falange donde deteñen, de feito, deteñen a Portela Valladares, por exemplo, que o encarcelan e piden a súa extradición, e nos documentos dos servizos secretos franquistas e das comunicacións coa embaixada franquista en París e co consulado en Marsella, se fala máis especificamente de que hai que deter as persoas que teñen que ver co SEDE, co Servicio de Vacaciones Republicanos Españois e con calquer organismo que detentara patrimonio e recursos económicos que era a obsesión de Franco, intentar recuperar todo iso que estaban manexando, non? Claro, eu tamén me fixei a mesma pregunta, que si logo cando subiron ao barco, o propio Niceto Alcalá Zamora, presidente da República,
que vai con eles no barco, el mesmo narra como tiveron que esperar para subir, porque había controis cos da Gestapo, con franceses, con uns axentes que falando en francés, al máis puro estilo español, o sea que facían el paripé como que eran franceses, pero eran falangistas que estaban ali coa complicidade e tal, que os interrogaban, que bueno, que tiveron ainda que estar esperando horas de pé, tal, e eu tamén me dicía, e como fixo para que non se deran conta de que era un dos que estaban buscando con esa obsesión que, paradóxicamente, despois acaba manexando de novo eses fondos que obsesivamente buscaba Franco cando en Dakar reparte 100.000 francos entre os pasaxeros, non? Hasta esa ironía, non? De que estaba... É a única explicación que lle atopo é que non era tampouco un personaxe hipercoñecido desde o punto de vista físico, digamos. Le acababa de ser diputado no 36, en febrero, cando empeza todo isto, non era unha persoa que tenía un gran protagonismo, que buscara un gran protagonismo público, ni siquiera na época de Vigo, en que o tivera, inevitablemente, non? E eu creo que a explicación que lle atopo, e o comento como unha hipótese aí, é que na listaxe, porque aparecen tamén as listaxes de pasaxeiros de embarque, el non aparece como Alejandro Viana, aparece como Alejandro Esperón, o sea, aparece o segundo apelido, non o primeiro, como Alejandro Esperón, e aparece como industrial, non aparece como deputado, nin como nada, nada. Entón, é a única explicación de que, entre que non sería coñecido físicamente, e, de feito, durante eses meses tamén, está tamén documentado, había tanta confusión do que acontecía coa ocupación alemana entre xullo do 40, cando xa ocupan Burdeos, había tanta confusión que durante eses meses, en bastantes documentos de correspondencia, dende Francia, etc., ao Consulado de México, a Alejandro Viana o dan por secuestrado. O dan por secuestrado por Franco, noutros decían, non sabemos do seu paradoiro se cadra por ter sido secuestrado, que cando está escondido nese pobo preto de Suiza, de la Louvès, ali agachado esperando a ter a oportunidade de marchar. Non sei como fixo, debeu ser moi hábil, porque risco de que o podían ter detectado, sí que houbo, non foi que colleron o barco e ninguén se preocupou saber quen subía o barco, hubo controis, hubo tal, e se souberan que era él, o tenían detido, eso seguro, porque estaban extraditables, e ademais, fora director xeral do Servicio de Aviación, que había ordes expresas de deter aos que tiñan que ver, algo que ver, con ese organismo, con ese manexo. Pero hai cousas que quedaron sempre no aire, probablemente, e na incógnita, pero pode ser que ese fora un dos motivos, non? Que digamos, pasou cunha identidade desapercibida, non? Probablemente para os que estaban ali facendo eses controis. Tamén, si permíteme comentar, a mí tamén lendo o libro aparece unha persoa que eu, tiven a sorte de coñecer, non de coñecer, pero si de ver personalmente e de escoitarle unha charla, unha conferencia que Elixio Rodríguez foi no ano 2006 en Celanova, nunhas xornadas tamén de memoria histórica, e creo que foi a última vez que veo Galicia, porque estaba tamén exiliado en México e ali tiña feito a súa vida, pero volvera no 2006, e porque iso Alejandro Viana foi unha das persoas que intercedeu para salvalo de un fusilamento, o sea, chegou a estar vivo hasta 2006 gracias tamén entre ese Alejandro Viana. Pois, precisamente, Elixio foi unha das fontes orais que aínda conseguín entrevistar aquí en Bande. Miñas conmigo, acordaste? Hai un amigo meu que me acompañara ali a facer a entrevista, porque, de feito, no seu libro que publicara, facía referencia a Viana, dicindo que Viana, Suárez Picallo, Castelao, fixeron unhas intervencións unha noite en Valencia, cando o acusaban de espía e xa estaba condenado a morte, o iban a fusilar porque chegara da parte ocupada para cá, era aviador, e unha confusión aí, e que eles interviron e conseguiron salvarlo. E logo Elixio me dixo que logo él mantivo certa relación con Viana en México, porque Elixio tamén se exiliou en México e mantivo un certo trato con él. Pois sí. E, despois unha última cousa, é que tamén desde a nosa realidade, non só de este ano mesmo de 22, que eu tiño visto toda a miña vida, se me fai
moi sorprendente para ben, pero moi sorprendente, tendo en conta a sociedade na que vivimos, que unha persoa que era alta burguesía realmente, non era un tendeiro, un funcionario, o sea, era unha persoa que tiña un nivel de vida moi alto, un propietario importante, industrial, que tivera, que ademais é unha clase social que hoxe en día ten moi claro cales son os seus intereses de clase e non se desmarca prácticamente ninguén, todos teñen moi claro o que lles interesa de como vai a política do país e como, en cambio, nesta época había xente que realmente era capaz de ver máis alá dos seus propios intereses de clase e pensar no país, non? Sí, eu espero algún día publicar a vida de Viana do 36 para atrás, ou do 877 para diante, o 36, porque realmente paga pena. Evidentemente non é unha historia de película como esta, non? Pero sí que é realmente merecente de ser coñecida. E eu digo o fío do que estás comentando ti agora, porque el, cando, ao marxen de moitos outros exemplos que deu, dese compromiso social, dese progresismo, a pesar da posición económica que tiña, donde mellor se mira iso é na etapa del como concelleiro no Concello de Vigo, donde asume a Concellería de Facenda e ten que sanear un concello que está na bancarrota, e coincide no momento que o Estatuto Municipal de Cabo Sotelo fai que os concellos podan iniciar, digamos, unhas políticas impositivas que até ese momento eran inexistentes, non? Pois Alejandro Viana pon en marcha uns orzamentos donde se aproban toda unha serie de arbitrios, de tributos que cargan sobre todo sobre os máis pudientes da cidade, e se atopa con unha rebelión en medios de comunicación conservados como o Foro de Vigo, o Registro da Propiedade, había unha asociación de propietarios, non sei que, todos a unha, pero vamos, indignados co tema, cando él estaba tamén aprobando unha serie de medidas que tamén lle afectaban a él, non? E él sale defendendo, dicindo, e ademais recordo casi literalmente a expresión, que xa vai sendo hora de que as clases adiñeiradas da cidade demostren o seu amor á cidade de Vigo, detraendo parte do que destinan os seus recreos para o engrandecemento da cidade de Vigo, así tal cual. Entón, ela realmente tiña unha conciencia do que había ser o servicio, municipalizou moitos servizos, a farmacia, tal, tiña unha visión, como digo, moi progresista e moi de pensar nas persoas máis desfavorecidas, nas clases máis desfavorecidas, e sempre dentro desa visión que tiña moita burguesía industrial daquela época, sobre todo os que tiñan unha procedencia, unha extracción humilde, de que se chegaran onde chegaran tamén fora en parte grazas á sociedade, e tiñan de alguma maneira que devolverlle parte do que eles recibiran a esa sociedade, non? E el, pois, unha forma de facelo era a través da vida pública. Cando no 36 se presenta para diputado, se ha elixido, e xa di nunha entrevista, non? Porque tamén a visión e o concepto da política daquela era moi diferente do de hoxe en día. Daquela era moi habitual casos como Alejandro Viana, persoas que se metían na política xa a un certo nivel, non digo municipal, pero xa como diputado, xa como culmen dunha trayectoria vital no ámbito político, social e económico como a del, donde xa o fora todo na súa cidade, donde el xa tiña a súa vida totalmente arreglada, xa nun nivel de madurez de casi 60 anos, e onde decide darse paso casi de forma altruista, non vai unir diso ni nada, simplemente para dedicar tempo aos demais, porque se pode permitir iso, non? E el fala de que para el ata de diputado é un símbolo sagrado que vai a conservar e a utilizar con rectitude, cos principios e tal, e axudando a todos os demais, non? Nunha entrevista di tamén que se avecinan tempos de cambios enormes de tal, para o maquinismo, non? Falaba do maquinismo tal, que pode deixar na indixencia a millóns de persoas, non sei canto, e por lo tanto debemos facer unhas políticas, bueno, un pouco dicindo que hai que intentar corregir o que pode ser a deriva do capitalismo e como pode afectar a millóns de persoas, non? Entón, unha visión moi progresista e de compromiso social. Penso, claro, iso é algo que tenemos que contar no outro libro, a ver se mellor entre uns anos ven aquí a presentar o libro de Alejandro Viana, pero desa outra etapa da súa vida. Xoia que sí. Pois nada, moitas grazas a todos e nada, tedes libros aquí se queres contar.